Era un mundo domes. A principios do século XX, a Universidade de Santiago estaba feita para eles. De feito, durante séculos existiran normas que prácticamente expulsaban as mulleres das aulas. En ese escenario apareceron dúas xemelgas de Vegadeo. As irmás Jimena e Elisa Fernández de la Vega superaron o desprezo de compañeiros e profesores con notas brillantes. Máis de 20 matrículas de honra. En 1919, con 23 anos, convertéronse nas primeiras licenciadas en Medicina de Compostela. Despois, as súas vidas tomaron camiños distintos. Elisa converteuse en pediatra, profesora, investigadora, escritora e nai de 3 fillos. Aínda topou tempo para crear un albergue para persoas sen recursos. Morreu con só 37 anos dunha neumonía que ela mesma foi capaz de diagnosticar. Jimena seguiu outro camiño extraordinario. Converteuse nunha das pioneiras da xenética humana en España. Durante a guerra, exerceu como médica militar voluntaria en Santiago e chegou a enfrontarse aos mandos cando querían dar de alta soldados que ela consideraba aínda enfermos. Co tempo, dirixiu varios balnearios, entre eles o de Guitriz, que fundara seu pai. Fíxose cargo tamén dos fillos dos seus irmáns. Unha desas sobriñas que Jimena axudou a criar na súa casa de Madrid foi María Teresa Fernández de la Vega, a que anos despois sería a primeira muller vicepresidenta do goberno de España. Jimena viviu ata os 90 anos, morreu en Santiago o 3 de xuño de 1984. Aquelas dúas mozas, ás que os compañeiros miraban con desconfianza, tiraron a porta para milleiros de mulleres que viñeron despois.